moito do que chamamos creatividade é unha forma refinada de memoria. Ninguén crea de nada, crea do que sabe, dalle novos usos. Entón, os polos creativos non son para facer sin saber, son lugares nos que se desenvolve coñecemento, porque hai que saber para poder crear. O que pasa é que hai que saber moito de moitos campos diferentes e ser capaz de conectalos, vale? Pero é importante saber. Así que os polos creativos son lugares para aprender, porque para poder crear hai que saber, hai que ter memoria. Sirven para construir coñecemento, o coñecemento se construe. Recordades a charla de Héctor, collendo un novo coñecemento e integrando nunha rede previa que tiñamos? Pois ese traballo de integrar na rede é máis fácil cando se fai en unha instalación ou en un entorno do tipo dos polos creativos, porque te permite explorar diferentes encaixes dese novo coñecemento. Para eso sirve. Quero dicir, non só é unha idea, pois conto isto porque é importante que detrás hai pedagogía, que non é só unha fricada ou unha cantidade inxente de material tecnolóxico para facer cousas sin plan. Hai un plan detrás e o plan ten un fundamento pedagóxico. Sirve para incorporar novos coñecementos, para descubrilos e para incorporalos ao coñecemento que xa temos. Sirve para tecer redes, cos pais, co concello, con asociacións, etc. Sirve para desterrar concepcións alternativas, porque moitas das todo o mundo ten claro que é unha concepción alternativa ou unha idea previa. Cando nos enseñan un coñecemento novo, a ver si... Por que fai máis calor en verano que en inverno? Tos a la vez, non. A ver, é unha pregunta fácil, só desde primaria, por que fai máis calor en verano? Polo sol. Concretamente, por qué? Polas horas de sol, non. Pola inclinación. Esta pregunta, se en vez de facela así en xeral, a fixéramos de un en un, e a fixéramos a un número suficiente de persoas, veríades que un nada desdeñable 30-40% da xente pensa que a Terra está máis cerca do Sol en verano que en inverno, e por eso fai máis calor. Pero a Terra está máis cerca do Sol en inverno que en verano. O que dan é os raios do Sol con unha inclinación diferente. Vale? E o pensan este 30, este 40% das persoas, o pensan sistemáticamente pese a que todos eles estiveron expostos aos mesmos diagramas do libro de primaria que vos enseñades todos os días. Pero ese coñecemento, que é un coñecemento teórico, entra e vaise. Por qué? Porque as persoas temos un coñecemento propio, persoal, vivencial, moito máis forte que se eu teño unha bombilla ou se eu teño unha fonte de calor e me achego, dame máis calor. E se me alonxo, dame máis frío. Esa idea de que fai máis calor en verano porque estamos máis cerca do sol é unha das concepcións alternativas máis prevalentes nas ciencias. As concepcións alternativas, a dificultade que teñen é que son moi resistentes ao cambio. En medicina, por exemplo, teñen un problema serio porque o alumnado que chega á medicina e de feito que sale de medicina está exposto a un montón de información científica, aproba os exámenes dando a información que ten que dar, pero logo, cando sale da carreira, volve ás súas concepcións alternativas porque, digamos que vivencialmente, experiencialmente, lle resolven máis, vale? Por qué? Porque nunca se puxeron en práctica, nunca se forzou a que esa concepción a esa explicación alternativa que eu teño non funcionara. O único modo de erradicar unha concepción alternativa é expoñerte a unha situación na que non funciona e que digas, ostras, pois non. E entonces é cando cambias e das eso que se chama cambio conceptual. Un señor que se chamaba Ausubel vos sona a todos, verdad? Ausubel e Novak. Esa frase de averígüese lo que el alumno sabe e enséñese en consecuencia. Bueno, pois, de aí ven a idea de concepción alternativa. Averígüese o que o alumno sabe e o que sabe ben e o que sabe mal. O que non sabe é fácil, enseñarse o novo e xa está. O problema é o que sabe mal, porque hai que desfacer ese camiño. Desfacer ese camiño nun polo creativo é fácil,
porque lle podes expoñer a unha situación na que non funcione. Non é teórico, non é un exercicio mental, porque o exercicio mental ou o papel da libreta o aguanta todo. Vale? Pero ademais ten unha serie de valores detrás o polo creativo. O primeiro é que non hai nin ciencias nin letras. Esa idea de ciencias e letras, olvidádea. Vale? Decía Carl Sagan, a todos vos sona Carl Sagan, que vivimos nun mundo cada vez máis dependente da ciencia e da tecnoloxía e no que cada vez menos persoas saben deste tema. E iso é un camiño seguro hacia o desastre. E é certo, que ciencias ni que letras, pero si todo o mundo vai a traballar con ordenadores, si todo o mundo vai a traballar con inteligencias artificiales, si todo o mundo vai a traballar con robots, si levades un ordenador continuamente no bolsillo, pero que ciencias e que letras e que tecnoloxía? Si todo o mundo é tecnolóxico, si todo ten que ver coa enxeñería, hai que saber de todo. Non hai menos tecnoloxía en cociñar un pastel que unha tecnoloxía química e sanitaria, se queredes, ou de seguridade alimentaria, que en construir un robot. Así que as tecnoloxías forman parte de todos os campos do saber. O ano pasado, cando presentamos polos creativos, unha das persoas que participou era un arqueólogo, explicando que a arqueoloxía, cada día máis, ten que ver coa ciencia. Ten que ver con levar un LIDAR, que é un tipo de escáner que permite ver como é o terreo. Ten que ver con crear en 3D. No Galiverso estamos traballando con historiadores de arte e arqueólogos para crear en 3D espazos, por exemplo. E son materias que queremos de humanidades de toda a vida. Entón, o polo creativo ten que servir para erradicar esa idea. Non hai ciencias nin letras. E non hai tecnoloxías de primeira e de segunda. É bastante máis difícil o manexo dunha máquina de coser que o dunha moladora. Xa vos lo adianto. Vale? E eu animo a quen me diga o contrario que explique como funciona unha canilla dunha máquina de coser. E por que se soltan as puntadas de vez en cando. Ou quedan frouxas ou demasiado apretadas. É moito máis difícil unha máquina de coser que moitos aparatos de tecnoloxía tradicionalmente masculinos. Pero pensamos que a tecnoloxía é o taladro e non a máquina de coser. E iso ten que acabarse nos polos creativos. Non hai tecnoloxías de primeira e de segunda, todo é tecnoloxía. E logo hai que aprender a aprender, o que vos decía. Non se trata só de saber, sino de reflexionar sobre como resolvín este problema para que a próxima vez me dé menos traballo. E ese é o meu exemplo favorito. Alguén sabe que se fai con eso? 2 minutos. Eso é silicona e eso é maicena. Non se fai slime. Se fai unha masilla, claro, evidentemente. Logo, cando cheguedes a casa, probades. Para min este é o exemplo perfecto que se une a cociña, porque a maicena todos o temos na cociña. Quen di maicena día do... Estamos grabando, ya lo siento. A do Mercadona, que é moito máis barata, tamén vale. Vale? Non ten por que ser marca maicena. Ten que ser almidón de millo, vale? Almidón de millo é algo tradicional da cociña. E a silicona, polo tanto, digamos que este lado sería o lado tradicionalmente femenino. E a silicona é máis de temas masillas e demais que máis tradicionalmente masculinos. Se colledes silicona, preferentemente que ten pouco cheiro, porque senón o olor acético non se va máis das mans, pero vale calquera silicona, vale a silicona máis cutre que queirades. E facedes un volcanciño de almidón de millo, de maicena, facedes un volcán e botades a silicona aí. E empezades a amasar, e iso xera de modo casi inmediato unha masilla dura que en 24 horas polimerizou en unha goma ríxida como as dos tapóns das sillas, por exemplo. Claro, para que usaba Fátima? Para facer agarres, por exemplo, porque despois eso unha vez que polimeriza pode ir ao lavavajillas, se non lle pasa lavavaixelas, se non lle pasa nada, para facer agarres de culleres, vale? Sistemas de accesibilidad, vale? Unha vez que cho digo non podes deixar de velo. Para facer agarres de cousas protectores, porque pega sobre calquera superficie, e logo con unha rasqueta o levanta sin problema, vale?
É unha cousa super barata, chamase sugru caseiro, sugru que ten precio de párpado de unicornio. Entonces, se non queredes gastar o que costou o sugru, ou o Kintsuglue, que podedes encontrar no Leroy Merlin, facedes este apaño. Se pode tinxir con colorante alimentario, usade guantes. Porque tiñe. Pero se pode tinxir con colorante alimentario sin ningún problema. E unha vez que tes esa masilla, pois podes facer moldes para facer copias de cousas, con calquera outra masilla destas poliméricas, etc. etc. Con este tipo de material, con unha masilla feita, xa vedes, con dúas cousas ben baratas e ben económicas, eu son capaz de tirarme 3 meses nun polo creativo facendo cousas. Porque canta maicena poño? Normalmente a receita que se dá é a da miña avoa. Ti vaille poñendo hasta que vexas e xa cho pide. Vale? Pero iso é pouco científico. Canta temos que poñer de cada? Que é mellor? Botar a silicona no volcán na maicena ou ao revés? Ter a silicona nun film osmótico, nun film destos transparentes e logo botarlle a maicena encima. Hai diferencia ou non hai diferencia? Canto tarda en polimerizar? A máis maicena, máis duro queda e máis rápido polimeriza. Menos maicena, máis lento polimeriza, máis blandiño queda, máis... Logo faz boliñas destas que saltan. Canto aguanta de frío? Canto aguanta de calor? Hasta onde podemos chegar? Canto de fino podo facelo sin que rompa? E así? Que usos se vos ocurren? Non despreciei este exemplo poño xa como exemplo final para que non despreciedes a idea da ciencia básica no polo creativo. O polo creativo pode resolver un problema real, que teño un problema, Pepito Pérez agarra mal o lápiz, eu teño feito moitas adaptacións para lápices, para nenos que agarran mal, con sugru caseiro, porque a faz relativamente dura, pos o lápiz, en canto agarran, retiras o lápiz, o deixas 24 horas e mañán xa podes poñer en calquera lápiz que queiras, por exemplo. Vale? Eso é resolver un problema serio que hai na clase. Pero tamén podes decir, temos este material, vamos a aprender a usalo, porque nunca sabemos para que nos vai a facer falta. E iso tamén é polo creativo. Vale? Resumen final. Ademais, os polos creativos sirven para mellorar a motivación. Pero non sirven para mellorar a motivación por eso que di a xente de claro, é que a tecnoloxía, todo que sexa, é que como ten tablets, é que como ten ordenadores, é que... Non. Eso non funciona así. A motivación funciona porque nos saen ben as cousas. Eu sempre digo unha frase que é un pouco trabalínguas, pero que unha vez que a asimiledes non se vos vai olvidar. O éxito contribúe moito máis á motivación que a motivación ao éxito. Vale? A máis éxito, máis motivación, non ao revés. Non é a máis motivación, máis éxito. Ou sí, pero primeiro é o éxito e logo a motivación. E que ocorre nos polos creativos? Nos polos creativos son espacios de práctica seguros, porque, recordemos, os valores son moito máis, digamos, socialmente benignos. Non hai tecnoloxías de primeira nin de segunda. Estamos todos en igualdade de condicións. Se acepta o erro, porque normalmente ao polo vas a fracasar miserablemente hasta que atopas a solución. Entón, é un entorno seguro, se practica máis. Como practicas máis, acabas tendo éxito. Como acabas tendo éxito, a túa sensación de autoeficacia, é dicir, a sensación de son capaz de facelo, sei que podo, recorda esta frase, sei que podo, é maior. Como sabes que te vai a sair ben, perseveras máis cando tes un problema. O problema dos rapaces, que son obxectores do sistema educativo, sobre todo en secundaria, moitas veces non o vou intentar moito, porque como seguramente vou a fracasar, cando fracase, vou a ter a excusa de dicir, es que yo paso, yo non lo intento, vale? Porque imaginadevos, se vos esforzades moito en algo que sabedes que vades a fracasar e fracasades o batacazo gordo, pero se ti te esforzas o xusto e logo fracasas, pois tes esa excusa, vale? Entonces, maior sensación de autoeficacia, maior perseverancia. Maior perseverancia, lóxicamente, máis éxito. Canto máis éxito tes, aumenta a motivación, porque a todos nos gusta
ter éxito. Eso de que o error enseña non é certo. Apréndese de facer as cousas ben, non de facelas mal. Hai que aprender a vivir con que te saen mal, pero se aprende cando un fai as cousas ben, non cando as fai mal. Éxito, máis motivación, máis práctica, máis éxito. E xa tendes, pechada. E encima, eso contribúe a unha cousa que vos explicou Héctor o ano pasado, que é a mentalidade de crecemento, que é a idea de que os éxitos ou os fracasos teñen unha parte que depende de min e que está nas miñas mans. Non todo, pero unha parte sí. E hai cousas que eu podo facer. E iso é o que pretende conseguir un polo creativo. O polo creativo pretende sentar, facer un entorno no que ocurra eso. E se o polo creativo que facedes non fai un entorno que consiga eso, non tendes un polo creativo. Tendes un taller de algo que será moi chulo e non digo que non teña utilidade, pero non é un polo creativo. Hasta aquí chegamos, paseime 10 minutos, pero empecé tarde porque non tiña micro. Entón, agora vamos a facer un descanso e á volta tendes grupos, vale? Pois nos grupos o que vos vou a pedir é que deseñedes unha situación de aprendizaxe para un polo creativo que cumpla con todas estas cousas filosóficas, pedagógicas, así rollentas que vos acabo de contar. Non fai falta que fagades unha programación estilo... Ahora xa non hai inspectores na sala, pode ser así patralleira entre nós. O importante é o fondo, é como contedes, é que me expliquedes por que a vosa situación de aprendizaxe contribúe a isto. E aquí xa vos adianto unha cousa. Non hai resposta equivocada. O importante non é o que fagades, é por que e como. Vale? Por que e como. Pensade o ben, por que e como. Que quero conseguir con esa situación de aprendizaxe. E a partir de aí, tendes prácticamente o vosso proxecto de polo creativo feito. Nos vemos á volta ás 6:30 e eu xa vou a ir por todos os grupos axudándovos e ás 7:30. Aproveitade e quero dicir, non quero un momento incómodo á volta de quién é el portavoz. Que veñan xa elexidos da casa, Vamos a ver. Gracias, Fátima. Tedes a entrada e abaixo donde o café os grupos feitos, vale? Están tamén os papéis coas salas, entonces ás 6:30, pois cada un que vaya ao grupo que lle corresponde, vale? Bueno, recordade que están na mesa da entrada tamén a folla de firmas, non o esquezades de asinala, vale?